Os castros non sempre están situados no alto de montes e outeiros. Castro Landín é o mellor exemplo de como os galaicos quixeron controlar os vales. Fronte a outros próximos, como Castro Seville ou Alto do Castro situados na cima, neste período achegaranse aos ríos para aproveitar os seus recursos. Así que, cando vexas un castro situado nun val, estarás fronte a un asentamento propio da Segunda Idade do Ferro. En Castro Landín, descubrimos unha sociedade campesiña que traballa e controla as fértiles terras do río Gallo. Unha arquitectura monumental que agora podemos volver percorrer. É unha clara pegada romana nalgúnas das súas construccións. Os obxectos achados falannos dunha comunidade que evolucionou dunha vida baseada na subsistencia a unha sociedade máis próspera e avanzada. Finalmente, o castro sería substituído por un novo núcleo romano, hoxe coñecido como Cuntis. Unha historia que segue viva e presente nas Rías Baixas. Achégate na noite de San Xoán e descubro o pasado máxico e primitivo que aínda pervive en Castro Landín.